Boiro volverá a ser sede do deporte base este sábado coa 37ª edición da promoción do ciclismo Gran Premio Ricardo Ribeiro. Para mí é unha felicidade simplemente estar un ano máis aquí con todos vós. E non solamente estar con vós, sino estar eu, que se non estuvera entón xa cousa cambiaría. Pero sigue sendo un placer chegar precisamente a esta temporada e ter feitas varias carreiras ao ano. Unha delas é esta que a min tanto me gusta, que creo o meu nombre, vamos, pero eso, é unha das satisfaccións máis grandes e, sobre todo, ter unha directiva como a que temos, que en realidad é a base do club. Participarán uns 350 deportistas de distintas categorías, dende promesas a júnior, pasando pola modalidade inclusiva, entre as que destaca unha proba de máis de 51 kilómetros clasificatoria para a Copa Galicia. Incluye una de las pruebas de la Copa Galicia de Junior y en la cual están aproximadamente unos 105 corredores inscritos de esa categoría, y luego en las de escuelas, que Boiro se presenta muy fuerte y es uno de los clubes que tiene una mejor cantera y entre calidad y cantidad de chiquillos. Y en esta categoría junior, ya os digo, es el trampolín ya para la categoría semiprofesional. Que esa carreira será unha carreira en ruta de 51 km que discurrirá por Cespón, Taragoña, Rianxo, Vexo, volverán para Boiro, haberá dous puertos de montaña, un estará no alto de Vexo e outro no alto de Palleiro. Haberá dúas metas volantes, unha está na reta do Araño e outra estará na altura do concello de Rianxo. O concelleiro de Deportes indicou que o tráfico estará cortado nos treitos polo que discorren as probas para garantir a máxima seguridade. Ten que estar, evidentemente, o tráfico cortado durante unhas horas da tarde do sábado, o cal sempre causa certas molestias aos cidadáns, que xa lle pido disculpas de antemán, porque isto ten que ser así, a seguridade por encima de todo. Hai moitos nenos participando, nenos e nenas, se cabe, aínda temos que ter moito máis cuidado á hora de organizar ese tipo de eventos, non? Para deseñar o operativo, esta mesma mañá reuníase a Xunta Local de Seguridade coa participación da Policía Local, Garda Civil de Tráfico e Protección Civil.